Ola, moi boa tarde. Estou descansando un pouco antes de comezar a última parte da campaña electoral e quería aproveitar para pedirche unha implicación aínda maior, na medida do posible, da que tiveches até o de agora. Porque pensamos, desde a Comisión Electoral Nacional, que estamos nun momento decisivo, importantísimo. Sabemos que hai un 30% de persoas que aínda non decidiron o seu voto e que os últimos días de campaña poden ser fundamentais para que o fagan. Así que temos que conseguir aproveitar este tempo fermosísimo que veu, estes días de sol, para sair á rúa e falar con todo o mundo. Falar coas persoas familiares, coa veciñanza, coas persoas das proximidades, achegarnos a todo o mundo e contarles que a alternativa nacionalista, a alternativa que representa o Bloque Nacionalista Galego, nos Candidatura Galega, pode ser chave, pode condicionar o goberno do Estado e pode facelo, ademais, desde a perspectiva de influir para que iso sirva para por enriba da mesa os intereses e as solucións aos nosos problemas. Ese é o elemento fundamental e a mensaxe que nós queremos trasladar e temos que implicarnos, temos que conseguir facer unha campaña moito máis de rúa nos próximos días. Temos que trasladar esa idea de que o voto ao BNG é un voto que é dúas veces útil, porque vai servir para desaloxar esa dereita, para desaloxar ese Partido Popular e esas políticas totalmente regresivas, e ao mesmo tempo para facer un chave galega, para transformar, pero transformando desde a perspectiva que a nos interesa para mellorar as condicións de vida das xentes que decidimos vivir neste país, que queremos continuar vivindo na Galiza, cunha tarifa eléctrica propia, con eliminar esas subordinacións e esas discriminacións sobre as nosas pensións, para conseguir, en definitiva, que os problemas de Galiza estean presentes, estean riba da mesa, que se poñan riba da mesa e que se nomeen para poder solucionalos. Nós pensamos que hai que traballar até o último momento, até o último día, e pedimos, agradecemos de antemán xa todo o teu traballo, todo o traballo feito até agora, que é moito, mas queremos pedirche un esforzo aínda maior nestes próximos días, que non desaproveitemos ningún só momento, que fagamos ese chamamento explícito a todas as persoas que dubiden, que non as deixemos pasar, senón que intentemos conversar con unhas, con outras, e que as intentemos convencer de que é importantísimo fortalecer a alternativa nacionalista, que nos vai a vida como Galiza, como país, para iso. Así que, como nós acreditamos na nosa xente, sempre acreditamos nela, pedimos a ti directamente un esforzo aínda superior para que esta nosa mensaxe que lles chegue. Moitísimo ánimo, moita alegría tamén, e moitísimo esforzo nesta parte final de campaña.